No sé, en Petitorial íbamos a aprender cómo se fai unha copia de seguranza dun curso que teñamos creado. Vimos aquí a engranaxe que temos á dereita de todo e baixamos a copia de seguranza, prememos nela e no menú que se nos despliega nos van a salir unha serie de ítems dos cuales vai a facer a copia de seguranza. É bueno facer de todo deste curso modelo menos de non lle vou incluir os usuarios matriculados, porque vou empregar este modelo para facer copias de outras asignaturas. Tiramos hacia abaixo e xa podemos darlle saltar ao último paso. Como non lle imos cambiar nombre ni nada, esperamos a que faga copia de seguranza de todo, tardará máis canto máis grande sexa o curso, e unha vez que remate de facer a copia de todos os actividades que temos dentro, damos ya a continuar. E podemos observar aquí que nos quedou feita a copia de seguranza, este é o nombre, dinos a data en que a creamos, o tamaño que ocupa, e se a queremos descargar por noso ordenador podremos, e aquí está a opción de restaurar que empregaremos para facer duplicados deste curso ou para, por si se nos estropeou o curso, para restaurar o curso no que estamos traballando. Si vimos aquí o curso, se entramos no curso, podemos observar que esa copia de seguranza nos queda gardada, mentre non a borremos, queda nos gardada aquí, podemos atopar aquí na engranaxe, si baixamos ata restaurar. Na opción de restaurar, podemos ver que temos a copia de seguranza gardada.